Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro. Retomamos as entrevistas con representantes políticos neste 2015. O primeiro en pasar por este plató é o voceiro do BNG en Santiago, Rubén Cela. Rubén, benvido, moi boas. Moi boas. Feliz ano, antes de nada, Rubén, que aínda non fixéramos ningunha entrevista, como dicimos, e xa para comezar, e posto que empezou este 2015, preguntarlle un poquinho cales son as expectativas coas que comeza o BNG este novo ano, un ano no que hai que recordar que hai eleccións municipais aí a Bueno, vista. creo que este é un ano absolutamente trascendental, non? Unha porque no corto prazo, o día 24 de maio, hai unha cita cas urnas a nivel municipal, pero tamén porque cara a final de ano habrá unha cita cas urnas novamente para elexir a configuración do Congreso dos Diputados e, por tanto, o futuro goberno a nivel de Estado. Por tanto, eu creo que son dúas citas cas urnas moi importantes e, desde logo, o Bloque Nacionalista enceta todo este proceso con moitísima ilusión, non? Nos estamos facendo de un xeito o máis aberto posible, estamos intentando resintonizar, non, con parte da nosa base social e electoral que por diferentes razóns nos últimos anos deixou de confiar en nós. Estamos intentando volver a dar motivos para reilusionar e para que moitas persoas volvan a recobrar a confianza nas propostas do Bloque Nacionalista Galego, e nese sentido estamos convencidos de que, a pesar de que un escenario político tremendamente convulso, confuso, moi cambiante no corto prazo, estamos convencidos de que o Bloque Nacionalista Galego ten unhas perspectivas boas e que as irá incrementando ao longo destes vindeiros meses, non? O que sí que estas festas de Nadal truncáronse un pouquiño para vostede porque recibiu unha notificación que cando menos trastocaría un pouco, unha notificación cunha multa pola súa participación naquela manifestación que se celebraba, recordamos, o 25 de agosto con motivo da visita de Mariano Rajoy e Angela Merkel aquí en Santiago, unha manifestación na que estivo o BNG, a CIGA, outros colectivos, e que xa daquela deu que falar, unha certa polémica por algún forcexeo coa policía, había distintas versións, e finalmente, agora en xaneiro, a principios de xaneiro, cheganlle a varios participantes, entre eles vostede, esa notificación de que ten aberto unha vía penal e tamén unha multa. Como está agora mesmo a situación e como recibiu esa noticia? Recibina, sinceramente, con moita perplexidade, non? E con moita sorpresa, non contaba eu con recibir unha notificación dese tipo, non? Realmente o que aconteceu o día 25 de agosto do pasado ano 2014 foi que, como recordará a xente que nos este a ver, recibimos en Santiago unha visita oficial da canciller alemá de Angela Merkel xunto ao presidente do goberno do Estado español, o señor Mariano Rajoy, non? Aí o que houve un grupo de cidadáns e cidadáns, entre as que eu me atopaba, que decidimos facer unha protesta simbólica e unha protesta pacífica para amosar que hai unha parte da cidadanía de Santiago, da cidadanía galega, que desde logo non comparte as recetas de políticas austericidas impulsadas pola Troika, impulsadas nominalmente pola propia señora Merkel, e que se aplican quasi o dictado no Estado español polo señor Rajoy e en Galiza polo señor Feijóo, non? Si naquela acto simbólico houve algún tipo de problema, ese problema estivo motivado por unha actuación policial que eu creo que foi moi pouco afortunada e desde logo a todas as luces desproporcionada, non? Esas denuncias que recibimos 5 personas están respaldadas por un atestado policial que eu creo que dista moito do que realmente aconteceu, non? Nese atestado policial, pouco menos que os agredidos aparecemos como agresores, non? Incluso con acusacións tremendamente graves e moi pouco verosímiles, como a de que un manifestante intentara collerlle unha pistola a un policía nacional ou que outro manifestante intentara clavarlle un obxecto punzante a outro policía nacional. Eso non aconteceu. Hai moitísimos vídeos de voz dos profesionais dos medios de comunicación que estabades ali, que acreditan que eso non foi así, se pode ver clarísimamente o que pasou aquel día, non? Eu creo que realmente o trasfondo de todo isto é un intento de amedrentar, non? De meterlle medo non a nós, sino ao conxunto da sociedade. Aquí o que hai un aviso para navegantes, unha mensaxe subliminal que o que ven a dicir é: vostede quédese na casa, vostede non participe en manifestacións, porque mire o que pode pasar, pode ter unha sanción económica moi forte ou incluso peor,
pode ter algún tipo de procedimento pola vía penal. Na práctica, pois este tipo de actuacións e a legislación que está levando a cabo, impulsando o Partido Popular, que a lei Mordaza, a última que se aprobou, pois o que nos fan é retrotraer pois, prácticamente ao ano 59 a lei de orde público do franquismo. Con este tipo de actuacións, o que se está a cercenar é dereitos absolutamente básicos. Estes días, por desgracia, en base aos acontecementos de Francia ou outro tipo de cuestións, pois estamos falando moitísimo da liberdade de expresión. Pois certamente, a liberdade de expresión, o dereito a reunión, o dereito a manifestación para nós son sagrados. Son dereitos básicos que non se negocian. Exércense e por suposto que se defenden, pero desde logo non son negociables, e creemos que este tipo de actuacións pois o que van é precisamente en detrimento dunha democracia dunha calidade mínima, non? O que non pode ser é que sean os gobernantes que pretendan roubar o que queiran, abusar do poder o que queiran, legislar en contra da maioría da poboación como fan moitas veces a sabendas, e aparte deso que o queiran facer que a xente calada e que tiña na súa casa. Eso non é unha democracia. Nunha democracia que non está de acordo cunha política ten dereito a expresalo e ten dereito tamén a expresalo desde logo na rúa. E no caso do BNG, pois se o intento era amedrentar, pois decir que non o van a conseguir. O BNG vai seguir estando nas institucións, pero tamén na rúa, defendendo o que creemos que é xusto e dándolle voz, pois precisamente a eses sectores da poboación máis desprotegidos, máis vulneráveis, que están pagando as consecuencias pois dunha crise que les non provocaron, están pagando os platos rotos do que provocaron outros, non? E nós desde logo estaremos dispostos, como fixemos sempre, a dar a cara por esas persoas e nin porrazos, como foi aquel día, nin con multas, nin con procesos penais, desde logo nos van a amedrentar, nin nos van a facer que deixemos de sair á rúa ás veces que faga falta sair. Non sei que medidas poden tomar agora vostedes. Esta mesma mañá estivo o Rubén Cela acompañando a un desas persoas que recibiron esa notificación, estivo nos xulgados na Coruña, non? Bueno, nós o que vamos a facer é traballar en dúas direccións, nunha que é a legal, e nese sentido estamos convencidos de que temos a razón, e por eso pois, o que faremos é, en primeira instancia, realizar unha serie de alegacións a todos estes trámites e pondo pois, todas as probas que nós temos pois, na nosa posesión en riba da mesa para que se poida verificar pois, que o que relatan eses atestados non se corresponde realmente co que aconteceu. E despois hai outra vía que é a vía de concienciación social. Nós non interpretamos isto como un problema persoal de Rubén Cela ou como un problema do Bloque Nacionalista Galego, da Confederación Intersindical Galega ou de outros colectivos, porque ademais eu quero lembrar que aquel día maioritariamente o que había naquela concentración eran personas moi maiores e puido acabar aquilo moi mal, porque había sobre todo persoas do colectivo de afectados polas preferentes, que como sabedes en Santiago pois, a media de idade é moi alta, e tamén un número moi importante do colectivo de migrantes retornados que teñen agora mesmo pois, un problema importante ca Facenda española. Entonces, non é un problema particular da xente que estamos ali ou da xente que agora mesmo podemos ter problemas ca xustiza. Eu creo que isto é un problema colectivo de todos os galegos e todas as galegas. O que está en xogo é no tipo de democracia que queremos vivir. Antes facía referencias á lei Mordaza. Fíxate nunha cousa que para mí non é menor. A mellor defensa que temos nós neste momento son as probas documentais dos medios de comunicación, os vídeos que hai da televisión, as fotografías dos fotógrafos que reflexan perfectamente o que ali pasou. Eso, no futuro, que a lei Mordaza non vai ser legal, que non vai ser legal que un cidadán grave a un policía, por exemplo, nunha carga policial e que eso se utilice como proba nun xuicio. Eso a partir de agora non se vai poder facer. Por exemplo, esa lei Mordaza o que contemple multas que se antes eran de 300 euros a 6.000, agora poden chegar a 30.000 euros. Por lo tanto, o que din é, vostede pense moito antes de ir a unha manifestación, porque é susceptible de ter unha multa de ata 30.000 euros. Entón, por lo tanto, eu creo que o que hai un intento, como decía antes, sobre todo de amedrentar e de crear pois, un estado de criminalización das protestas, cando as protestas e as manifestacións e a expresión de ideas diferentes pois é a columna vertebral dunha verdadeira democracia. Non sei se recibiron algún apoio do alcalde, neste caso de Santiago, se comentou con el algún punto esta cuestión? Pois do alcalde non, e de feito no último tempo non falei con el desto en concreto, pero el fixo unhas declaracións, creo que tamén moi pouco afortunadas, o propio día 25 de agosto, que viña a dicir
bueno, que se manifesten outro día, non o día que ven Angela Merkel, porque nos afea a visita, non? Dentro de pouco habrá que pedirlle permiso ao alcalde a ver que día lle parece ben para que se faga unha manifestación. Só faltaría que se fixéramos a manifestación de protesta contra as políticas da señora Merkel unha semana despois de que ela veña por aquí, non? Evidentemente, un elemento básico é poder facer esas protestas que, como digo, eran absolutamente pacíficas, absolutamente simbólicas aquel día. Fundamentalmente no que se basaba a protesta é que había unha persona disfrazada de Mariano Rajoy, outra persona disfrazada de Angela Merkel, e o que facían unha teatralización onde se intentaba visualizar a sumisión, non, do Estado español ás políticas que dicta a señora Merkel e como eso condiciona o día a día dos galegos e das galegas, non? E o que era pois, un acto moi simbólico, absolutamente pacífico, tranquilo, e xa digo, si derivou en algún outro tipo de altercado, iso foi pois, por unha actuación, desde o meu punto de vista, moi arbitraria e moi desafortunada dos corpos e forzas de seguridade do Estado. Pois imos deixar xa ese tema do que foi esta manifestación, a ver como se vai solucionando a cousa por esas denuncias que teñen, como dicimos, tanto Rubén Cela como outros participantes nesa manifestación. Imos un pouco máis á vida municipal dos últimos días. Aprobáronse tamén a principios de xaneiro a aprobación definitiva deses orzamentos para este 2015, polo tanto, comeza o Concello de Santiago este novo ano cos orzamentos aprobados, pero iso sí, coa disconformidade de BNG e de PSOE. Seguen sen estar convencidos, non? Sí, absolutamente, non, porque, mira, o primeiro que hai que dicir é que os orzamentos son algo moi importante nun concello, non? Na práctica, o que fai o grupo de goberno é poñer nun papel que é o que pensa facer ese ano co diñeiro que vai a recaudar dos impostos que pagan os veciños e as veciñas, non? E, por tanto, é algo moi importante, sobre todo se temos en conta que agora mesmo hai moitos veciños e veciñas que teñen moitas dificultades para pagar eses impostos, pois o que queren saber é que xa que fan o esforzo pois, para pagar a contribución, para pagar o imposto de vehículos, para pagar o resto dos impostos, que se fai un bo uso deles, non? E ten especial importancia se temos en conta que vivimos un contexto pois, onde hai moitísimas necesidades, onde os recursos das administracións públicas cada vez son menores e, por tanto, é máis importante que nunca acertar a hora de priorizar en que hai que gastar o diñeiro, non? Bueno, nese sentido, creemos que estes orzamentos pois, están moi mal enfocados, non? En primeiro lugar, porque, como dicía antes, son papel, e o papel aguanta casi con todo, e se estamos a 4 meses dunhas eleccións municipais, xa non lle digo, aguantan con moitísimo, non? Entón, estes son os orzamentos con un carácter claramente preelectoral, que teñen moita maquillaxe contable, que teñen moito fume, que teñen moitas cousas que todos e todas sabemos que non se van a chegar a executar. Pero, sobre todo, o que creo é que non están ben centrados, non? Para o BNG hai 3 aspectos que serían claves e que creemos que o Partido Popular non enfoca correctamente. O primeiro, que a primeira prioridade que teñen que ter os orzamentos teñen que ser a xente, as persoas. Quer dizer, eu non vou facer demagoxia, hai moitas obras, moitas actuacións que realmente son moi importantes, pero sempre terían que vir despois de atender as necesidades das persoas, non? Hai que pensar que, a pesar de que o señor Rajoy diga que a crise xa é pasado, lamentablemente non é pasado, non? Se vemos os indicadores socioeconómicos de Santiago, os datos de Cáritas, cando vemos que en Santiago, con menos de 100.000 habitantes, temos a 22.000 persoas hoxe en risco de exclusión social, desas 22.000 hai 4.000 que hoxe xa viven nunha situación de pobreza extrema, temos sobre 8.000 persoas que queren traballar e non atopan un posto de traballo. Cando temos esa situación, pois eso ten que ser o prioritario. Nese sentido, os orzamentos recollen unha medida que nos creemos que vai na boa dirección, que é a que se denomina renda social, pero que está moi mal dotada económicamente. Ten un orzamento de 600.000 euros. Para que se faga unha idea, se vai gastar máis en Carreira do Conde do que se vai gastar no que para nós tiña que ser prioritario, que era atender a parados de longa duración, a persoas que teñen pensións mínimas, a unidades familiares onde non entra ningún salario mínimo interprofesional, non? A segunda cuestión que creemos que falta é as políticas activas de emprego, non? Porque é certo que o Concello ten competencias limitadas, non? As pasivas son competencia do Estado, as políticas activas maioritariamente son competencia da Xunta de Galiza, pero o que é certo é que o Concello pode, debe, si quere, facer moito máis do que fai en materia de políticas activas de emprego. E nese sentido nos propuñamos facer un plan de medidas urxentes, non? Pactadas ca propia patronal, cos sindicatos, coa Universidade, ca Cámara de Comercio, co asociacionismo de Santiago, e tampouco quixo o Partido Popular. E por último, creemos que era o momento de facer investimentos realmente productivos, non? Que valeran para xerar postos de traballo, dinamismo económico, e o que nos atopamos pois,
con investimentos moi cuestionables, non? Algúns plurianuais, pois que, como decía, son fume, non? Porque de que vale que o Concello nos diga que vai facer a estación intermodal e que vai gastar 3 millóns de euros, pero en varios anos e casualmente o ano que ven solo 80.000 euros, non? Ou o mesmo co auditorio, con outro tipo de investimentos. Pero despois vemos que incluso as actuacións pois son máis que discutibles, non? Porque é prioritario Carreira do Conde a respecto Castrón do Ouro ou moitas outras rúas pois, dos barrios, xa non digo das parroquias, pois, máis que discutible, non? Pero sobre todo eu creo que o que nos está contando o Partido Popular é un relato que non é para nada creíble, non? O Partido Popular leva meses intentando convencer a opinión pública de que cando eles chegaron ao goberno, pois o que se atoparon un concello prácticamente en bancarrota, e que en 3 anos e medio pois conseguiron darlle a volta gracias ás súas políticas económicas e que agora pois, nadamos nos superávits e na opulencia, non? Evidentemente eso non é así, por se fora así o señor Quiroga, o Concello de Facenda, pois debería, non sei, propoñelo para o Nobel de Economía ou cando menos para ministro, non? Que sacaría o Estado español en 3 anos da situación que estamos. É evidente que eso non é así, non? E a verdade é que nin hai 3 anos o Concello estaba tan mal, nin agora o Concello está tan ben como nos di o Partido Popular. Esa é a realidade, non? En calquera caso, eu creo que o que foron uns pésimos xestores, porque, mire, un bo xestor non se mide porque un ano puntual teñas un remanente de tesorería positivo ou teñas un superávit, non? Porque a función do Concello non é ter superávits, a función do Concello é gastar o diñeiro que ten do mellor xeito posible, do xeito máis eficiente posible para atender as necesidades colectivas da poboación, non? E cando analizas as contas do Concello, do que te das conta é que durante os últimos 3 anos, de cada 100 euros que tiña este goberno do Partido Popular para investir en Santiago, para arranxar rúas, para crear equipamentos, para facer actuacións que xeneran postos de traballo, dinamismo económico, de cada 100 euros nunca chegou a executar 30. É dicir, quedaron 70 euros todos os anos sin gastar, non porque quixeran aforralos, sino por incapacidade manifesta de decir, quero facer isto, vou preparar o proxecto, empezo a executalo, gasto e xustifico. 70 de cada 100, non? Eso non é mostra dun bo xestor, eso mostra dun pésimo xestor. Falaba vostede de algunhas propostas ou de algunhas ideas que a vostedes, ao BNG, lles gustaría que se incluíran neses orzamentos. Visto o visto agora mesmo, non sei se pensan que hai vontade de diálogo por parte do goberno local para tratar de chegar a algún consenso en algúns puntos cos partidos da oposición, ou como ven un pouco a situación tras a aprobación xa dos orzamentos? Pois sinceramente non, porque é certo que por parte do Concelleiro de Facenda, do señor Quiroga, houve unha predisposición boa de chegar a acordos no que foi a negociación das ordenanzas fiscais, non? E de feito, pois algunhas das propostas que puxo en riba da mesa o Bloque Nacionalista Galego, pois se tiveron en conta e eu creo que se melloraron sustancialmente as ordenanzas fiscais, ainda que nós tampouco as votamos favorablemente porque creemos que o fundamental, o máis importante, sigue sin recollerse, non? Pero no caso destes orzamentos, pois o que vimos é o Partido Popular de sempre, non? E o que evidencia é que no Concello de Santiago teñen mudado as caras, vamos polo terceiro alcalde, mudaron moito as caras dos concelleiros, pense vostede que, claro, dos concelleiros e concelleiras eleitos hai 3 anos e medio, só queda a señora Reyes Leis, todo o resto son novos, entón mudan as caras, pero o fondo das políticas, a forma de facer política sigue sendo a mesma, non? E a mostra máis clara foron esta aprobación definitiva dos orzamentos, non? Ao final había alegacións do Bloque Nacionalista Galego, había alegacións do Partido Socialista, había alegacións dos sindicatos, ningunha lle vale o Partido Popular, non? Entón o Partido Popular o que fai un uso da súa maioría absoluta non para defender o que entenden que é mellor, sino simplemente para votar en contra de xeito sistemático das propostas non en función de si son boas ou malas, sino de quen as fan. Fai a proposta do BNG, automáticamente rodillo en contra, non? E é unha mágoa, non? Porque nós precisamente facíamos unha proposta pois, para aumentar de 600.000 a máis de 1,5 millón a partida para esa renda social, e se se aprobara, pois poderíamos estar en 2015 atendendo a moitísima máis xente desempregada, a moitísima máis xente con poucos recursos. Facíamos unha proposta de crear unha partida nova de 1.700.000 para ese plan de políticas activas de emprego, e tamén se votou en contra, e todo eso facíamos dun xeito moi realista, que era retraer 3 millóns de euros de gastos superfluos, de publicidade, de protocolo, de outro tipo de cuestións, e adicar ese diñeiro que se iba a gastar en cuestións que non son fundamentais, no que para nós sí que era fundamental, políticas de emprego e política social.
Pois xa, para rematar así rapidiño, que se nos vai o tempo, mencionou vostede varias veces esas obras na carreira do Conde. Precisamente esta mañá estivemos co alcalde nesta rúa, porque foi a inauguración, digamos, oficial do comezo desta actuación, nesta rúa, onde se van eliminar alrededor de 50 prazas de estacionamento. Defendía o alcalde que el aposta por un modelo de cidade para as persoas máis peonil, con menos coches. Vostedes como ven esa idea de facer de Santiago? Eu esa idea, si trasladada así, estou de acordo, que eu vou a máis, non? Quer dizer, eu creo que realmente Santiago ainda pode mellorar moitísimo desde unha perspectiva da accesibilidade, de mobilidade, de facer unha cidade máis pesada para as persoas. Eu creo que hai que invertir a tendencia, non? E o que antes era o prioritario, que era o vehículo privado, pois eu creo que ten que pasar o último da fila. O primeiro son os peóns, o segundo ten que ser a bicicleta, o transporte público, e en terceiro lugar ten que ir o transporte privado, non? Entón, nese sentido, e no sentido de camiñar cara a humanización da cidade, facer unhas cidades máis vivibles, eu estou totalmente de acordo. Foi a práctica do Bloque Nacionalista Galego nos 12 anos que estivo en responsabilidades de goberno, e a práctica do BNG naqueles sitios onde temos posibilidade. Na cidade de Pontevedra pois acaba de recibir precisamente un premio de Nacións Unidas que van a recoller en breve en Dubái, precisamente a calidade das políticas en materia de mobilidade que se teñen levado a cabo nos últimos anos en Pontevedra, non? Eu con eso estou de acordo. Ahora, co que non estou de acordo é, en primeiro lugar, con un orzamento de máis de 600.000 euros para actuar en Carreira do Conde, e que volvo a dicir o mismo, vais a gastar máis en Carreira do Conde que en toda a política da renda social que supostamente é a medida estrela do Partido Popular para este ano 2015. Entón, aí é onde se ven as prioridades, non? En segundo lugar, creo que é moi discutible a prioridade das actuacións, porque vostede empeza a mirar Avenida Vila García, Carreira do Conde, Montero Ríos, e non digo que non haxa que actuar nesas rúas. Ahora, casualmente, unha parte moi importante do investimento de 2015 está centrado no ensanche, como se non existiran necesidades nos barrios e nas parroquias, pero incluso dentro do propio ámbito máis céntrico, pois, como facía antes mención a Castrón de Ouro, porque para mí é clamoroso, non? Calquer día ali hai unha desgracia, non? Porque xa non son fochancas, son cráteres, non? Pero que temos moitísimos castróns de ouro por toda a cidade, non? Entonces, e despois, sobre todo, o que me parece moi discutible é a forma de facer as cousas, non? Eu creo que ese tipo de actuacións, primeiro, antes de nada, hai que falalas cos veciños e cos comerciantes, e hai que ter unha labor de persuasión, de explicación, de facer ver as mellores que contemplarían, e despois hai que ofrecer alternativas reais. Non vale ter a obra rematada e dicir que se vai a negociar cos parkings, non? Quer dizer, se vostede vai facer pois, un parking disuasorio en Cornes, no viaduto de Cornes, pois igual había que empezar por ter eso funcionando antes de comezar unhas obras que van a prescindir de 50 plazas en superficie. Non? Por lo tanto, eu non estou en contra da humanización de rúas, non estou en contra da súa peatonalización. Ahora, eu creo que teñen que estar, en primeiro lugar, englobadas nun diseño global de cidade, nun modelo de cidade que eu creo que o Partido Popular non ten. Non? O Partido Popular vai a salto de mata, non? E a mostra máis clara tivemos en San Pedro. Non? Uns días nos decían que non podía ser peatonal, outros días que, bueno, a ver, depende, a según, non pode ser, non? E a actuación en Carreira do Conde debería estar marcada nun diseño máis global de que tipo de ensanche queremos para os próximos 20-30 anos, non? E iso o que non ten o Partido Popular, nin modelo de ensanche, nin modelo, por suposto, de cidade máis global, non? Por lo tanto, eu creo que é unha actuación, primeiro, carísima, porque aínda que apague maioritariamente a Xunta de Galiza, pois non deixa de ser o mismo peto dos impostos dos veciños e veciñas, e segundo, pois eu creo que había outras prioridades máis urgentes que actuar en Carreira do Conde. Eso non quita que finalmente pois, a actuación poida ser positiva, xa veremos como se vai desenvolvendo. En calquera caso, eu creo que empezou mal cando non houve ese diálogo previo como debera ser cos propios veciños e co sector comercial, e cando non se puxeron alternativas en riba da mesa serias tamén a ese proceso de quitar aparcadeiros en superficie, pois son 50 plazas aí, pero que van a ser outras plazas importantes en Montero Ríos, que noutro tipo de partes da cidade, como Concheiros, que se está falando de quitar casi a mitad das plazas de aparcamento, ou noutras partes, pois, bueno, ben, quítanse plazas en superficie, pero ten que haber alternativas, que é o que non dá o Partido Popular neste momento.
Ben, pois deixámolo aquí. Rubén, graciñas, como sempre, por estar connosco aquí no Preguntoiro. Ata a próxima. Moitísimas grazas a vos. Nos voltamos mañá con máis entrevistas. Graciñas por atendernos.